Por desgracia, sí, nos tenemos que poner otra vez en la rutina. Yo lo paso fatal. Ya la última semana de vacaciones me encuentro Estás terrible. sufrindo. Sí. Yo los días antes ya empiezo a establecer rutinas, sobre todo mentalmente. Comer pouco e dormir moito. Ai, as vacacións. Ai, Ai, onde quedaron, Onde Rocío? quedan? Onde quedaron as vacacións? Pero é verdade, toca volver de vacacións porque xa ven aí setembro, o luns que ven xa setembro. Nada, o día 8 xa comeza o cole, volta ás clases e por moito que doia toca reincorporarse. por moito que doe, mira, pasa moito máis rápido os meses de verán que todo o inverno, No xa. Costa dicilo, pero o mellor estamos sentindo, non, así algún tipo de síndrome, de síntomas que non notamos noutros momentos do ano. Cristian Bispo, benvido. Que tal? Moi boas tardes. Menos mal que te temos aquí, home, o noso enfermeiro de cabeceira, porque eu non sei como serán esos síntomas do síndrome posvacacional, como os podemos identificar. Sí, realmente falamos o que ben decíades aí, pasamos de estar nun momento sin preocupacións, totalmente relaxados, o que lle gusta a praia, o que lle gusta a montaña, entón falamos dese conxunto de signos e síntomas que poden aparecer cando deixamos de facer eso e temos que voltar ás nosas rutinas. Temos que decir que a síndrome posvacacional ou a ansiedade posvacacional non está ligada ou non se pode denominar como unha enfermidade en sí, é dicir, non é unha enfermidade, pero sí que vai causar... Pero existe a síndrome posvacacional. Existe. É verdade, non é unha invención por aí de nada. Non, porque ao final ese conxunto de síntomas que van a aparecer é que poden afectar moi gravemente, nalgúns dos casos, o noso día a día e a nosa saúde. Como vedes, van ter síntomas físicos, eses síntomas físicos van ter moita repercusión a nivel psíquica tamén, non? Se vedes, vaise producir ese cansancio, fatiga que temos, notamos que estamos, eso, temos máis sono, parece que as horas que dormimos de noite non nos chegan, e todo iso, se ao final dormimos mal, estamos cansados, vai nos dar dores de cabeza, vai nos afectar, incluso se temos máis propensos a padecer problemas de estómago, vai nos atacar un pouquiño aí o estómago, van a ser as digestións moito peor, e sobre todo tamén o apetito non vamos ter gana, é dicir, estamos que non hai que nos aguante, por decirlo así, non? E iso vámoslo sufrir tamén no traballo, é dicir, se non dormimos de noite, o noso rendemento a nivel laboral vai ser menos, a nosa habilidade e a nosa paciencia para relacionarnos ca casa e no traballo vai ser peor, vamos a estar máis irritados. Entonces aí vemos, vamos a sentir sobre todo os momentos de desmotivación. Non pasamos das vacacións que estábamos, eu sempre poño o mesmo exemplo, na praia collendo cunchiñas e dicía eu, que ben mi veu pa Ibiza ou pa Cíes facer pulseiras ali, claro, pero claro, ao final chega a realidade e atopámonos que temos que pagar o coche, a casa, e decimos, home, pois isto non chega e temos que volver. Entonces, moita xente neses momentos teñen como unha crise existencial aí co nivel laboral, cos seus propósitos de vida, e moitas destas cousas pasan neste momento. E claro, vais a xuntar tamén con tristeza, ansiedade, inquietude e, sobre todo, o que falábamos antes, dificultade na concentración a hora de traballar. Normal, entón, eso Cristian. afecta e moito está aí. Quer dicir, hai xente que lle dura entre 2 e 3 días, que sería o normal, e a outros moitos pode durar incluso ata 2 semanas. Entón, se vemos que iso nos afecta moito, pois non dudemos en consultar no noso médico de atención primaria para que nos axude un pouco a levar todo eso da mellor forma posible, como veremos a despois, que xa sabedes que sempre que vimos sempre temos consello. Pode durar máis dun mes. Mira, hoxe fomos preguntar á rúa e a verdade é que isto de volver das vacacións non lle senta ben a ninguén. Bueno, algún di que mira que xa ten gana, que xa se cansou de non facer nada, non sei quen será esa persoa, ímola coñecer agora, que me xera curiosidade, un saudiño para ti. Outros din que o síndrome posvacacional duralle ata Nadal, e outros din que xa comezan cas rutinas antes de acabar as vacacións para ir a facendo o corpo. A verdade é que non sabemos cales son os trucos, pero se sabe os Cristian e vai nos dar despois de ver o que vos nos contades. A ver, que chega setembro e imos ter que poñernos outra vez na rutina do inverno. Sí, por desgracia sí, nos temos que poñer outra vez na rutina. Bueno, cuesta un poquito, la verdad. Se hace un poco difícil. É un pouco resignación máis que positivismo, pero bueno. Yo lo paso fatal. Ya la última semana de vacaciones me encuentro terrible. Estás sufrindo. Sí, fatal. Se anticipa. Que tal elevamos setembro? Fatal. Canto che queda de vacacións? Empezo o luns a traballar. Ui, conta atrás, Empezo, xa estou na conta atrás. Levámolo moi ben. Sí? Sí, porque nós como somos medios jubilados, pois non temos que volver moi apurados. Yo creo que septiembre, algo na mitad de septiembre, por aí. Ainda che quedan uns días. Sí, o sea, eres das privilexiadas que ainda está tranquila. De profe, sí. Estoy aquí de ¿Y a vacaciones. dónde tienes que regresar? A Benidorm. Yo empiezo el 1 ya a pasar calor en el cole.
que realmente ata luns non nos incorporamos, así que de momento... Seguimos de vacacións. Claro, porque din que recomendable é volver á normalidade uns días antes. Yo los días antes ya empiezo a establecer rutinas, sobre todo mentalmente. Sí, eso dicen, pero yo... Vas a aproveitar hasta o último Hombre, día. claro, a pasar el fresco aquí. Yo creo que volver a la rutina está bueno, sobre todo para los niños y los mamás y los papás, así. E algún truco que teñas ti para leválo mellor? Deporte como fago sempre, pois eu creo que é o que me mantén un pouco activo e con ánimo, sí, de seguir. Non os deixamos. O mellor é nunca deixalo, sí. ¿Truco o no? Irnos a la piscina en cuanto lleguemos. Organizar a xenda, eso facédelo. Eso sí, comprar nova xenda docente. A eso vamos tamén, A así que... ilusión de cada setembro. Comer pouco e dormir moito. Sí, non? Claro, porque esta é outra, hai que volver a madrugar. Gusta non madrugar, en principio, non, claro. No, sí, eu sí. O madrugar para ti non é Sí, problema. a 7 da mañá eu en pé sempre, sí. A verdad que contento, cargadas as pilas despois das vacacións e con ganas de empezar outra vez para poder coller máis vacacións. Como se contaxa? A ver, vou poñerme aquí, a ver se se contaxa un pouco desa... Bueno, a ver se hai sorte se contaxe. Sí, sí, yo estoy lista para A tope, volver. estamos a tope. Sí, sí, listo para volver.